Ola rapaces e rapazas, imos ver unhas equivalencias de masa que nos van resultar moi útiles. Todos sabedes que 1 kilo é o mesmo que 2 medios kilos, 1 kilo tamén pode ser 4 cuartos de kilo, e medio kilo é o mesmo tamén que 2 cuartos de kilo. Imos ver esas equivalencias en gramos. Todos sabedes que 1 kilo é o mesmo que 1000 gramos, é unha cantidade que xa lembramos. Medio kilo é o mesmo que facer a fracción de 1000 gramos, un medio de 1000 gramos. Si vos lembrades, tiñamos que multiplicar 1000 polo numerador e o que nos dera, que neste caso é 1000, dividilo entre o denominador, que é 2. Desta forma, medio kilo son 500 gramos. Facemos o mesmo con un cuarto de kilo. 1000 entre 4, 250 gramos é un cuarto de kilo. E se temos 3 cuartos de kilo, neste caso o numerador é 3, multiplicamos 3 por 1000 e nos vai dar 3000 para dividir entre 4. 3000 entre 4, 750, porque 750 gramos é o mesmo que 3 cuartos de kilo. Estas cantidades, estas equivalencias que temos aquí, son moi importantes, calquera delas 4, é importante que as coñezades e as lembrades, porque nos van a facilitar o traballo en problemas e actividades de masa. O mesmo que pasa co kilo, sirve tamén para o litro. Un litro sabedes que son 1000 mililitros, medio litro serían 500 mililitros, un cuarto de litro, 250 mililitros, e 3 cuartos de litro, 750 mililitros. Moi doado, non?